no noso día a día, na labura diaria, intentamos sempre recoller toda a información que se genera sobre os eventos que se dan na cidade, para logo ofrecerlo aos nosos usuarios. Pero esta vez, ademais de recoller todas as noticias que saíron na prensa, os críticos literarios sobre a figura de Don Manuel, referida a este premio nacional de poesía, quisimos tamén participar de unha forma máis activa, ofrecéndole esta homenaxe, non? Moitas gracias. Entón, estamos encantados e moi honrados de telos aquí como un coruñés, un poeta que acaba de conseguir para esta cidade un premio nacional de poesía por súa obra Os ángulos da grasa. Como selo deste acto, queríamos, se usted me lo permite, nomealo socio de honra desta biblioteca. Nada máis, de novo moitas gracias por estar aquí, gracias por traer este premio de La Coruña e gracias por a súa poesía. Eu estes días estaba lendo unha serie de cousas que publicaban na prensa. Tenho aquí unha anotación que dicía, eu lendo cousas como estas que dicen, la hoja en la que está escrito un verso pasa a las hemerotecas de la inmortalidad. Entón eu penso que son un pouco de importancia. Co Premio Nacional, sigo lendo o que dice en el libro, co Premio Nacional de Poesía fai historia. Isto é moi serio, Pode facer historia moi serio. Outros opinan, e ás veces xente non coñecida, para mí, nin obligada polo amiguismo presente en moitos casos, din que foi recoñecida a miña grande obra de madurez, e outros falan dun fito cultural no ano en Galicia. Sigo pensando tamén de modo, pero dicen outros, geografía sensible que nos ha hecho mejores a todos los que lo leemos. Seducción inmediata por la palabra, poemas que fan xerminar a emoción dos máis incrédulos. Isto é moito máis, dixose da miña obra. Premio Nacional de Poesía. Ríos de elogio, telegramas, ofertas, mensaxes, e incluso, pode aquí dicirlo, dos enemigos que tamén hai, e tamén conta. Eses que están agachados todo o ano, que te ignora, que non saben que existes, pero un día aparecen, salen da silveira, aparecen e están aí. Eu boto de menos hoxe aquí a profesora de crítica Teresa Seara, que lle debo moito polo moito que apoiou, corrixiu e divulgou a miña obra. Eu sou un poeta que coida moito a expresión. Entendo que a palabra ten que estar no poema xusta, imprescindible, e que ten que significar no verso algo máis do que significa na cháchara diaria, no discurso político ou mesmo no dicionario. En canto aos temas, os que dá a vida diaria, non hai máis. Esa vida que permanece, que pasa, e que deixa eses recordos que son materia nutricia e non outra cousa. Mais que aquilo que se conta interesa como e que maneira se conta. Isto tamén é algo que non teñen en conta moitos. Dixen nunha ocasión que a poesía ou se explica por si soa ou non se explica. Aunque un poema nunca é, curiosamente, a versión definitiva do que estamos escribindo, do que queremos escribir, sino unha versión que quere ser o borrador dese outro poema que nunca chegaremos a escribir. Bueno,
Que máis vou diciros? Aparte de dar as grazas pola presencia que hoxe aquí, que facedes posible este aquí. Me agradeço. Bueno, aquí un poema de amor que me gusta moito, ainda que foi feito aos 80 anos, donde xa moitas cousas parecen un pouco inconcebibles, falando de amor. Pero bueno, é un sentimento eterno que está presente en todas as cidades. Dice, intento enamorarla. Escribo de limóns do mediodía, sangre correguea, algo de sangue non cais. É o que de mí non sabe, é la que o sabe todo. Intento enamorarla, e dibuixo de un merlo posado no seu nome, convido a súa música a que dé unha forza, fago de un idioma e volvo a fotos días que traen emoción ao meu mercado de abellas de lavanda. Escribo e rebelde, non podo ser escéptico, e contolle de novo a rendición do escravo, tras rostre, bostero, mordo amor as escuras, comunico futuros, pido a axuda de Xúber, envío as pílulas de fel, convido a Babilonia dos sentidos, tantos estrataxemas, dende un belo principio, intento enamorada, e falo do asurdo que sería esta tarde normada. Dormiremos un día liberados, nosos que suplicamos, os que tivemos sede, os que fomos tristeza ollando na arañeira, os que demos a rilque e aceitamos a chava, inutilmente, os viaxeiros na noite como os ríos, os existencialistas de novembro e Boroa, os que abrimos a música e soubemos que dentro había morte, os que aventuramos nas desfeitas, segundos inocentes, os que non navegamos e non foi imprescindible, vivir foi necesario contrariando a Plutarco, os grandes asesinos que mataron o tempo que volve vingativo, os que cargamos cartas cun bico no remate e outro na corzata, os ennoivados, sin máis aboengo, os sempre aparecidos en combate, dormiremos un día liberados, e nada soñaremos.